chega o momento de falar de cine nas nosas crónicas cínicas, o noso cronista oficial, Fernando Sampedro, que sabe de cine e de moitas cousas máis, e que comparte os seus coñecementos os martes aquí en Radio Culleredo, na terraza. Moi bons días, compañeiro. Moi bons días. Bueno, coñecementos, non te crees que teño moitos. Mais ben me dedico a escupir opinións por aquí. O de escupir queda como moi gráfico, non? Claro. A soltar un pouco de bilis, vacilar un pouquiño, bueno... pero non son deses que opinan sobre todo que esa especie que prolifera moito polas redes sociais, non? Que os opinadores, os que teñen que opinar de todo. Non, eu non opino, só opino de cine, de música, de fútbol, pero bueno, aí como suelo ter objetivamente a razón, pois entonces... Claro, por eso falas en Radio Culleredo. Claro. Como cine, mellor en blanco e negro sempre. Bueno, tamén. As películas en gris, como decía o meu fillo cando era cativo, non? As películas en gris. As películas de Tarzán, e decía, esas películas son en gris, papá. Pero as daquela época, non as de blanco e negro que se podan facer agora, Non, as de entón, claro que sí. Claro que sí. As auténticas, as xenuínas. As de verdade. Exactamente, bueno. Pero, bueno, chanzas aparte, pois, mira, por non opino nin do tema destes días, non? Que agora non se fala de outra cousa, xa que faleceu, pois, o querido o Papa Francisco, pois, ese pon de moda, pois, Cónclave, a película que estivo nominada para varios Óscars, que eu non vin, a verdade que confeso que me dá un pouco de pereza vela. Estásme tirando da lingua, que malo eres. Estásme tirando da lingua, sí. Porque sabes que a vin. Bueno, moita xente vería a película. A biches ti tamén, que casualidade. A ver, a min gustoume. Vou deixalo así porque non quero decir nada. A min gustoume, comparada coa que ganou como mellor película, pois non lle chega nin a sola dos zapatos. Non sei se se di así en galego. Estamos falando ademais de dúas películas de temática totalmente contraposta. Sí, pero é que unha totalmente non interesa, que a que ganou, e a outra, malia que evidentemente haberá xente que non é creínte e tal, pero dá unha visión moi interesante sobre a Igrexa como institución, a Igrexa Católica, e tamén dos integrantes desa corporación religiosa como seres humanos. E aparte é unha película ata de suspense, vamos a decirlo así, bueno, que está moi ben, que lles vai gustar. Bueno, supoño que o suspense será quen sai elexido, non o Papa. Bueno, vai máis aló. Eu a recomendo, que está moi ben, como entretemento está moi ben, e artísticamente a min gustoume moito, a nivel interpretativo, a mí me parece un prodixio, nada que ver coa que gañou, que non debería ter gañado, de verdad. Faremos este caso entón. Xa saben, señores e señores, aquí na terraza de Radio Culleredo, o noso convidado Fran Díaz, que temos todos os martes falando de cine. A culpa é túa que me tiraches da lingua. No, pero era tamén unha pequena referencia moi particular este mini intercambio de roles, ¿no? Así momentáneo, porque hoxe imos falar tamén de unha serie que desconcerta, non? Leva, pois, 15 anos, prácticamente, desconcertando o mundo inteiro. Sí, casi 15 anos, porque a primeira tempada estreouse no ano 2011, estamos no 2025, e acaba de chegar a Netflix, que é o seu fogar xa de fai 10 anos, de Black Mirror. Unha das series sempre máis comentadas, para ben ou para mal, en xeral para ben, a verdade. E bueno, esta séptima tempada chega despois de que as dúas anteriores, tanto a nivel de crítica como de público en xeral, bueno, pasan por ser as máis floxas, en xeral, aínda que o estar falando dunha serie antolóxica na que cada episodio, pois, ten un elenco diferente, nos conta unha historia diferente, pois, bueno, é normal que teña altibaixos, non? Que sexa, que poda chegar a ser irregular, ainda que, bueno, non son moitos episodios, recordo que as primeiras
2 tempadas eran 3 episodios nada máis, 3 peliculiñas, digamos, non? Cada episodio como unha pequena película, ou sin pequeno, porque algún alcanza a hora e cuarto, hora e 20, hora e media de duración, así que estamos falando casi de películas en toda regla, e algún episodio desta serie ten moitísima máis calidade que moitas películas, así que, bueno, as 2 primeiras tempadas eran 3 episodios, as seguintes eran 6, a quinta volveron a ser 3, a sexta, que se estreou en 2023, foron 5, e agora chegan 6 novos episodios. Bueno, pois a verdade é que esta séptima tempada, recén estreada, pois nestes momentos penso rever algún dos episodios pasados, de feito xa volvín a ver un tamén, un dos meus favoritos, o que guardaba mellor recordo, é o que se lle fai referencia ao longo de toda esta tempada, nos diferentes episodios desta tempada, que é un dos favoritos dos fans da serie, non? Tamén é San Junípero, un episodio titulado San Junípero. É curioso porque polo menos ahora mismo creo recordar que en 3 episodios desta nova tempada se lle fai unha referencia. Bueno, pois estes 6 episodios desta séptima tempada de Black Mirror, agora mesmo en xeral casi che digo que é a mellor temporada da serie, contra todo pronóstico. Evidentemente o factor sorpresa se perde, pero as historias, a construcción, o planteamento nudo de desenlace, que é o que debe ter toda boa historia, non? Bueno, a ver, pues, perfectamente plantexados, desenrolados e desenlazados, mantendo suspense, facéndote pensar, porque esa é a premisa de Black Mirror, para que nunca se acercara a ela. Os peligros da tecnoloxía. Esa, digamos, que é o concepto da serie, non? Reflexar, pois, de diferentes maneiras, incluso no pasado, hai episodios que están ambientados no pasado, outros no presente, e outros no futuro máis inmediato, non? Pois, reflexar os peligros, as posibles consecuencias que pode ter no ser humano, pois, o uso, ou o bon e o mal uso da tecnoloxía, non? Episodios que caen de pleno no terror, outros que son prácticamente como melodramas románticos, outros que son pura ciencia ficción, bueno, unha especie de queixón desastre no que todos os estilos son benvidos e que o creador da serie, principal guionista, que é Charlie Brooker, do primeiro día, pois sabe conducir de unha maneira absolutamente magistral. E xa digo, nesta tempada, estes 6 episodios, estas 6 mini peliculiñas, son a cada cual mellor, non? Podemos resumir, se queres, un pouquiño cada un. Sí, así un xeito un poquinho somero para aproveitar o tempo, pero tamén para dar un pouquiño unha especie de guía, non? Aos ointes que podan estar interesados en vela. Sí, claro. Era o que decía, non? De que se poden abarcar, incluso dentro do mesmo episodio, diferentes xéneros, non? É unha serie que somos fans que aquí na Galega coñecemos como a Dimensión Descoñecida, Twilight Zone, pois agozamos, non? Agozamos porque é o máis semellante a esa dimensión descoñecida que tanto nos gustou de nenos e de maiores, non? Bueno, pois estes 6 episodios, mira, resumindo así brevemente, pois o primeiro que leva o título de Common People, xente corrente, non confundir con Ordinary People, a película de Robert Redford. Estaba pensando nela, precisamente. Sí, pero serías capaz de decir de que iba a película de Robert Redford? Porque eu pensaba outro día, mentre veía o episodio, digo, que olvidada a teño. Pois é unha película é un drama familiar, realmente. Sí, vale, hasta aí ben. É un drama familiar sobre o mellor os encontros e desencontros e as pequenas rencillas ou non rencores, pero sí dano e resentimento que pode haber por cousas que se din ou non se din entre pais e fillos, e tamén entre as parellas. As diferencias xeracionais de toda a vida.
Sí, pero máis non só diferencias xeracionais, sino mellor polo carácter de cada membro da familia, como influen os pais e as nais nos fillos e fillas e na súa relación, por cousas que o mellor te din un día ou que te deixan de dicir. Exacto. Bueno, pois mira que máis ou menos, ti a tes máis fresca que a mí. Bueno, pois neste episodio de Black Mirror, xente corriente, pois o argumento é tan sinxelo como que un home, un matrimonio normal, corrente, de clase media, pois para salvar a vida da súa muller enferma por por unha enfermedad cerebral, neurolóxica, pois contrata unha empresa pola que debe pagar unha suscripción mensual como se fora o Netflix para que a podan manter con vida, non? Gracias á tecnoloxía cerebral que desenrola esa empresa. Pero conforme vai transcurrindo o tempo, lle queren vender a costa de que se non morre a muller, pois paquetes premium, non? Cada vez máis cousas, eles non poden fazer fronte a esos gastos, non? Bueno, pois pasa o que pasa. Vale. Ese é o primeiro episodio. O segundo, que leva por título Bête Noire, o sea, Bestia Negra, pois nos conta a historia dunha rapaza que traballa nunha compañía de informática, unha rapaza que na súa adolescencia pois, sufriu bullying na escola, a compañeira que ten ali, unha compañeira que chega, que xa está ali, perdón, pois é responsable dese bullying, non? Aí o imos deixar. O terceiro leva por título Hotel Reverie. Está sendo un dos episodios máis celebrados desta tempada. Nel, pois, vemos a unha actriz, non? Que é contratada para entrar virtualmente no set de unha película antiga, en blanco e negro, como falábamos antes, para facer unha actualización desa película. Unha película que, ademais, íamos encontrar similitudes con Casablanca. Bueno, pois agora imagínate que en Casablanca sustituís a Humphrey Bogart por unha actriz de color. Anda. Pero non é un remake, é metela digitalmente a súa conciencia nese set claro, ten que seguir o mesmo guión, senón se producen como paradoxas temporais, non sabes? Moi curioso, a verdade é que hai que verlo para creerlo, Pero é como moi suxerente, como moi interesante, non, o argumento. Sí, é toda unha crítica ao mundo do cine e a televisión actual, Na que se quere reactualizar todo, ¿no? E un poquinho casi cambiar ás veces o que xa está as historias de toda a vida e cambialas agora e adaptalas aos gustos de agora ou ás ideoloxías de agora, que ese é o grande perigo, ¿no? Que imagino que é o que pretende... estamos facendo spoilers casi, Sí, ímolo deixar aí. Bueno, o cuarto episodio leva o título de Plaything, o sea, xoguetes. É tamén persoalmente, hoxe podo decir que quizás sexa o meu favorito, no que, un home, un programador tamén, digamos que lle dá vida un videoxogo primitivo dos 90, que non chegara a salir no seu día por problemas empresariais, pero que na súa vida e na súa mente sigue moi presente o noso protagonista, digamos que ten delirios de grandeza e pretende revolucionar o mundo inteiro. A verdade é que é espectacular o episodio. Hai que verlo tamén para creerlo. O quinto leva por título de Eulogy,
bueno, nele encontramos a actor coñecido e recoñecido como é Paul Giamatti ao fronte dun episodio que, bueno, é o máis bonito, o máis romántico da tempada, un episodio no que, bueno, Paul Giamatti posiblemente, se non gana, pois estará nominado a un Emmy. Ele está ao longo de todo o episodio, e o que decíamos antes da película, de meter un actor, unha actriz nesas películas antiguas, aquí a idea o trasfondo é un pouco o mismo, pero nunha fotografía, meterse nunha fotografía para intentar recrear e recordar pois esos momentos para facerlle un panegírico ao amor da súa vida de Paul Giamatti que morreu, non? Un amor que non chegou a ninguna parte no seu momento. Entronca tamén bastante con San Junípero, non? O episodio de San Junípero. E por último, o sexto episodio da tempada, o final é unha secuela de USS Callister, que fora pois un dos episodios máis celebrados da cuarta tempada, era o primeiro da cuarta tempada, no que o comanda a modo de Star Trek, si tiñamos referencias a Casablanca, no outro aquí temos referencia a Star Trek, pois no que un comandante dirixe a súa tripulación con sabiduría e coraxe, non? Pero unha nova recluta pois descubrirá que na nave USS Callister, ese remedio da Enterprise, pois non todo é o que parece. Bueno, pois aquí é unha secuela que ademais consta con unha parella protagonista, o omnipresente últimamente Jesse Plemons, bueno, pois un placer, igual que no primeiro episodio, encontrar a Christine Milioti, a coprotagonista de Pingüino, da serie do Pingüino con Colin Farrell, que xa comentaramos aquí no seu momento, que se levaba por diante, esta actriz se leva por diante todo o que lle poñan, é unha auténtica bestia escénica, non? Sendo menudiña, non especialmente atractiva, unha muller normal, bueno, pois a súa presencia escénica e as súas actuacións, a verdade é que transcenden, non? Igual que pasaba no Pingüino, estou vendo que aquí é exactamente o mismo, non o pode evitar, ten un carisma único, unha presencia única. Bueno, eu non son un seguidor da serie, pero ten moitos fans a serie de Como coñecín a vosa nai, na última tempada interpreta a nai, que polo visto aparece, según lin por aí na súa filmografía. Sí, eu sei no porque a vin. Claro, eu non vin esa serie, nunca... Aparece brevemente, sí, pero sí. Riman brevemente, pois entón xa non paga a pena vela. Si sai toda a temporada, igual até me animaba a ver esa temporada. Aparece brevemente, aparece sobre todo nos últimos episodios, claro, nos derradeiros. Bueno, pues hasta aquí, esto é o que nos ofrece así moi brevemente, esta séptima tempada de Black Mirror, que xa digo, si sodes seguidores da serie, ides levar unha moi grata sorpresa. Os 6 episodios pagan a pena, cada un terá os seus favoritos. Xa digo, Hotel Reverie, por exemplo, o terceiro está sendo o máis celebrado, pero eu agora mesmo me quedo co cuarto, con Plaything, é o que máis me impresionou, non? O que menos, se perde a capacidade de sorpresa, o último, non? O de a secuela de USS Callister, que ainda así está moi, pero que moi ben. É unha película, porque é que dura 90 minutos. Caramba para o episodio. É o máis longo tamén desta tempada. E bueno, pois, mira, foi unha Semana Santa espléndida, que en lugar de ver os peplums de turno, pois me dediquei a ver Black Mirror e a rever, non inteira, pero sí bastante parte, porque foi collela e xa non podo desengancharme, pois a mellor película de acción de todos os tempos, que emitiron o domingo por televisión, e calé. Pois tesme en ascuas porque o domingo non vi moito a tele. A Michael Bay film, Armageddon. Bueno.
Bueno, vale, non te vou a contradecir, xa que eres o experto e tal, pero bueno, a ver, eu que sei. A mí é que Michael Bay xa sabes que como non o invitaría a miña boda. A ver, non sei. Pues eu sí. Nos... seguro que me filmaba Bueno, home, sí. Espectacularmente cheo de 360 grados. E cámaras lentas, sí. Sí. Sería absolutamente espectacular, ¿no? No, espectacular que... pode, sí. Pode ser, sí. Pero a ver, que logo ten os seus descartes, pues, non sendo fan de Michael Bay, o sea, La Roca pareceme un peliculón, as de dous policías rebeldes son entretidas, bueno, sí, entretidas, sí, vamos a decir que entretidas, sí. E La Roca no digo que non me gusta, La Roca me entretén moito, sí, me gusta. La Roca, pero a película de Michael Bay, non o programa da tele, Exacto. Hai un programa da tele que sí, los domingos, pero bueno, eso é outra cosa. Non tiña constancia. Bueno, supoño que poderéis seguir vivindo sin saber. Sí, totalmente. Pois, e logo, bueno, Pearl Harbor me gusta a mitade da película. Bueno. a que ten acción a primeira mitade, bueno, como que non interesa. E logo, pois, bueno, xa a partir de aí xa, a verdade, cousas como Pain and Gain non me gustaron nada. Mira, xa prácticamente non nin recordo a última película que as de Transformers, pues, a primeira, pues, tivo a súa gracia, pero xa está. Debería haberse quedado aí, non? Ves, ao final me estás dando razón. Só che gusta unha película, realmente? No. Sí. Mínimo dúas. No, pero sí, eso, ao final. No, a ver, gustarme moito dúas. Logo, xa digo, as dous policías rebeldes son entretidas. La isla era un pouco aburrida, verdad? Sí, bueno, con unha premisa interesante, pero sí, tampouco acaba de ser. As de Transformers, bueno, as vin, sí, bueno, eu tamén, aunque non me guste Michael Bay, tamén, porque son entretidas, pero bueno, a ver. Eu vin as 5 que dirixiu el. Madre mía. Espero que non seguidas. No. Eso, Dolor e Gloria, non me gusta tampouco. E bueno, as dúas últimas, que foran aquela para Netflix que era Six Underground, bueno, era máis ou menos entretida tamén, pero totalmente olvidable, con Ryan Reynolds, se mal non recordo. E a última gustoume un pouco máis, mira, que pasou moi desapercibida, Ambulance. Sí, sei cal é, sí, quizás a máis normal. Digo normal con menos Sí, bueno, pero ainda así esa é unha boa película de acción de corte bastante clásico. Por eso, porque xa non é o Michael Bay tradicional. No, pero bueno, é unha película de acción con Jake Gyllenhaal ao frente. E bueno, pois vale, de acción urbana, unha película que podría haber sido filmada en 1987 perfectamente, non? Moi entretida, que, bueno, non me esperaba moito, pero bueno, recordo que me gustou. E con xiros de guión, interesante, sí. Pero é que a menos Michael Bay para min, porque ten menos alardes e tics del, me parece. Porque ten menos presuposto. Bueno, será eso, pero pode ter pouco presuposto e utilizar como fai el con exceso as cámaras lentas e esos planos con música, e aí non os utilice, a película lle queda ben. Para min, cuidado, para min. Non, unha cousa non quita a outra, nin gusta, me xa digo, bueno, vale, o que diste, que quizá é o menos Michael Bay, pero ainda dá igual, é unha boa película. A mí por eso me gusta máis. Que curiosamente pasou desapercibida, sendo unha película de acción clásica, pues como as dos 80, non? O que me leva a pensar que este tipo de películas de acción xa non están tan en boga como fai 30 anos. E bueno, non deixa de ser triste, porque é un dos xéneros cinematográficos por excelencia, non? O cine de acción. Logo, cando as poñen en televisión, bueno, todos... que maravilla.
vale, que quizá non se fai cine de acción como os de antes, non hai novos directores que sigan esa tradición como Michael Bay, sin ir máis longe, ou John McTiernan, no, denostado Sí, por John Hollywood, McTiernan, ¿no? sí, señor. John McTiernan, tamén con magníficas películas, Lax Action Hero, a Jungla de Cristal, bueno, que decir, non? Bueno, bastantes máis directores, Walter Hill, Sí, señor. que entrega algunha película de baixo presuposto, de baixísimo presuposto, unha serie B prácticamente, de cando en cando, e pasa, hai que estar moi pendente porque non se pasa esa perdida. Bueno, xa non quedan ese tipo de directores. Ahora hai pelagatos como Paolo Sorrentino. Vaya. Empezamos a escupir las críticas, ¿no? Como decías al principio. Pobre Paolo Sorrentino. Bueno, digo Sorrentino porque foi o primeiro que se me ocurriu. No, bueno, xa. Porque me aburro. Non abramos a lista que logo temos que abrir un teléfono de aludidos. No, é que non me podo quitar da cabeza o tráiler de Parténope, porque me sale sempre que encendo Filmín. Mira, é un tráiler, non? Pois intentando vender a película, e me aburro vendo o tráiler. Bueno, eu pensara en vela, pero dixen, a ver se algún día comenta Fernando no programa, a ver que me di. É que, a ver, mira, eu creo, non vi moitas do amigo Sorrentino, non? Pero recordo que había unha con Sean Penn, xa de fai, pois, das súas primeiras películas, non? Que se chamaba... Como se chamaba? This Must Be the Place, era o título original. Un lugar donde quedarse. Ajá, sí. O tonto título que tiña en España. Sí, que parece o líder de The Cure, Sean Penn, aí, non? No que Sean Penn interpreta un bello roqueiro que é unha especie de remedio de Robert Smith o de The Cure. É que clavado, Sí. Bueno, é unha estrella de rock retirada que bueno, descubre certas cousas da súa familia. Bueno, parece unha película francamente ridícula. Vale. Sí. Bueno, mira, estou recordando que tamén era o director da serie, bueno, das series, non? De Young Pope, de New Pope, ahora que seguimos co Papas. Con o tema dos Papas, sí. Non nas vin, evidentemente, nin teño pensado. Pero bueno, o que estaba dicindo de Sorrentino, vin a seguinte, que fora la gran belleza, e aí descubrín que bueno, aparte de que nesa película quería facer unha especie de actualización da Dolce Vita de Fellini, e aí xa me caeu mal. Como se atreve, non? Claro, aparte que con os protagonistas insulsos, unha dirección máis insulsa todavía, encima pretenciosa, dixen, non, este home creo que non vai ser pa min. Bueno, claro, a ver, todo autor que quera ser autor ten que experimentar e buscar o seu camiño. Home, está buscando. Sí, pero bueno, está buscando. E agora que nos pretende vender esta historia de amor a súa Nápoles, a cidade de Nápoles, con Gary Oldman por aí, unha nova actriz e modelo de moi bon ver para tomar fotografías pola cidade adelante, pois eso, durante 2 horas e media, pois igual fais un pouco costa arriba, non? En fin, tocoulle hoxe a Paolo Sorrentino. Paolo, unha aperta dende Radio Culleredo. Sí, por suposto, con todo o cariño, non somos seguidores teus, non somos fans, non descartamos aquí estes dous pobres humildes escupidores de opinión cinematográficas. Non estamos libres de poder de ver algunha outra película túa, pois Parténope, por mencionar a última, non? Pero polo de agora temos unha lista que vamos a ver previamente, non? E seguro que mellores cousas que facer na nosa pobre vida, non? De cínicos. Bueno, pois é que somos aquí así nas crónicas cínicas de Radio. Hai que querernos, hai que querer.
Claro que sí. Nos queremos a semana que ven tamén falando de cine, e esta semana por fin falamos de música, que levábamos tempo sin facelo. Que che parece? Me parece estupendo, sí. Así que o xoves teremos un pouquiño de rock and roll, só por esta semana, porque a que ven o xoves precisamente o día 1 é festivo. Sí, señor. Cousas que ten a vida. Que pena me dá, non? Non ter que vir a traballar. Me dá un pouco de pena, Bueno, para min, pos que nos dedicamos a isto do espectáculo, non existen os días festivos, é verdade. Aquí hai que estar 24/7 disponible. Pois eso de agradecer, home, o teu sacrificio sirve para un ben común. Claro que sí. Oye, pues encantado, ¿no? Como digo sempre, o chollo mellor que sobre que non que falte. Pois tamén iso é verdade. Fernando, falamos a semana que ven de cine. Grazas, un saúdo. Unha aperta.